Boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, moitas grazas por acompañarnos neste mitin central do BNG para as eleccións municipais que se van a celebrar este domingo. Eu creo en Evencio Ferrero. Eu creo no BNG. E como só traballo nos proxectos nos que creo, aquí me tedes. Sempre me considerei unha persoa de principios, coas ideas claras e fiel defensor das cousas ben feitas, da honestidade, da honradez, da verdade e da sinceridade. E aquí me tedes. Formo parte deste proxecto pola ilusión que será estar rodeado do mellor equipo para gobernar Carballo. Un equipo encabezado polo mellor alcalde. Un alcalde comprometido. Un alcalde flanqueado por concelleiras e concelleiros de sobrada bagaxe, ao que nos sumamos xente nova con novas ideas, novos pensamentos, novas formas de traballar, novos plantexamentos e novos ollos co que ver a vida política, social, cultural, deportiva, sanitaria, formativa, educativa, laboral, pero sempre mantendo unha liña clara, a liña do BNG, a liña da experiencia de Milagros, de Evencio, de Lamas, de Belén, de Marcos, de Xose, ao que nos sumamos coa enerxía que nos caracteriza Juan Seoane, Marusa, Raquel, Sandra, Ramón e un humilde servidor que vos fala. Ilusión. Ilusión é a palabra clave deste proxecto. A ilusión por seguir facendo de Carballo un bo lugar para vivir. Un pobo con comercio vivo. Un polígono tremendamente pulsante. Cun deporte na vanguarda galega. Cunha programación cultural envesable. Cunha aposta clara polo turismo sostible. Cunha posición de protección medioambiental do noso territorio, cun índice de extensión dos servicios públicos do máis elevado do país, coa cercanía ás necesidades das parroquias. Somos xente nova a que nos sumamos ao proxecto con outras prioridades na vida máis alá das megalómanas infraestructuras do asfalto e a zaórra, das falsas promesas e das mil e unhas cousas absurdas que non aportan nada a unha sosegada vida que pretendemos vivir. Somos xente que non creemos no conflito, ni nas malas palabras. Non queremos nas mentiras dañinas ao rival político, e nin moito menos no insulto. Queremos no andar calmado, nunha vida para as persoas, nun rural forte cos mesmos servizos que a zona urbana, para así poder reforzar a súa poboación, tal e como se pode ver na cantidade de mozas e mozos de Carballo que optan por vivir nas nosas aldeas, nun ambiente verde, na sostenibilidade e na eficiencia enerxética, no aforro, na utilidade das cousas e no servizo para o ben común. Todas as carballesas e todos os carballeses temos ilusión. Temos que sorrir e festejar por vivir en Carballo. As carballesas e os carballeses temos que erguernos cada mañán, mirarnos ao espello e dicir de ese reflexo que vemos que en Carballo temos deporte, temos limpeza, derrubamos muros e regeneramos paredes, temos teatro no outono, danzamos na primavera, temos música en novembro e cultura no verán, lemos na praza, aprendemos idiomas. Sí, señor Palla, xa aprendemos idiomas. Tocamos a trompeta e a pandeireta. Aprendemos a cociñar con estrela, a cincelar o granito, a traballar a madeira, a mestría do ladrillo, a reparar trebellos mecánicos, a soldar con ansia férrea e a ser eléctricos e ata aprendemos a nobre arte do grabado. Embolsamos traballo, promovemos o turismo máis alá das celas dun cárcere, amosamos fachendosos as nosas ben coidadas e certificadas praias, seguimos o curso dos nosos ríos incluso cando as férvedas nos incitan a saltar uns metros. Camiñamos, repito, camiñamos polo casco urbano rolando e rindo, cunha ampla oferta comercial en continua promoción. Ben sesa, perseguindo un ratiño, de festa, cun paraugas ou simplemente querendo a Carballo. Temos líneas de tren gastronómico, un festival para ensalzar ao gaiteiro e as 1000 festas patronais, pero tamén temos integración laboral, conciliación familiar, atención á muller, educación para a infancia e as familias, axuda aos nosos maiores que tan duro loitaron polo noso. Temos inserción laboral, cooperación e educación social. E non esquezamos o amplo tecido asociativo deportivo carballés, do que eu tería moito que falar, que nos permite ter centros de actividades para mellorar as nosas actividades, as nosas tarefadas vidas. Iso é ilusión, e por iso nos sumamos á candidatura do BNG. Por si todo isto fora pouco, ten certa retranca que un sordo como a min máis valore deste proxecto sexa escoitar. En Carballo non se circunvala as xentes, escóitase nos consellos parroquiais ou coas portas abertas da alcaldía para dar traslado a quen cesa das demandas que xorden. Trasládase
mas parece que os sordos son outros, que logo ameazan con promesas, ou prometen con ameazas. Tamén gustaría a min saber cal é o que pretenden. A ilusión é, segundo a Real Academia Galega, a felicidade que se sente pensando no desenlace de algo, en algo que vai vir, ou que se espera que veña. O mellor está por vir. Porque este equipo que levamos Carballo na cabeza e no corazón, afrontaremos o reto de gobernar 4 anos máis, sempre cando vos así o decidades, coa alegría e a tranquilidade que dá ter entre mans o mellor proxecto para Carballo. A ilusión de manter e conservar o que conseguimos e temos e aumentalo coas novas ideas que xorden e se precisan. Para iso, o vindeiro domingo 26, nun sinxelo xesto, collede a papeleta do BNG e depositade na urna. Escollede a Vencio Ferrero. Escollede o BNG, escollede o mellor equipo para gobernar Carballo. En resumo, escollede Carballo, máis Carballo. Votade BNG, en resumo, votade BNG, perdón, porque somos carballesas e carballeses, porque vivimos en Carballo, porque nos podede ver pola rúa, polas aldeas, polas praias, polo bosque, porque creemos en Carballo, porque nos ilusiona Carballo, porque Carballo mola, porque Carballo é un bo lugar para vivir. Con permiso de Celso Emilio Ferreiro, adaptei un poema. Cando quero vivir digo Carballo. Digo Carballo cando se vento a esperanza. Digo Carballo ponse azul a alba. Cando quero soñar digo Carballo. Digo Carballo cando a noite é pechada. Digo Carballo ponse a luz en marcha. Cando quero chorar digo Carballo. Digo Carballo cando a anguria me abafa. Digo Carballo ponse a mar en calma. Cando quero sorrir algo, digo Carballo. Digo Carballo cando a mañá é clara. Digo Carballo ponse tarde mansa. Cando quero morrer non digo nada e mata no silencio de non dicir Carballo. Moitas gracias. Porque la es Milagros Sánchez. Que facemos entre todos e todas día a día, sen presa, pero sen pausa. No que é preciso combinar as necesidades inmediatas co traballo, para seguir facendo un Carballo cada vez, como decía Adolfo, máis accesible. E queremos facelo aínda moito máis accesible. Todo é posible. Máis cercano. Un Carballo que sexa referente na comarca, do que todos e todos esteamos orgullosos de pertencer e formar parte deste concello. Un concello dinámico, con vida propia, con iniciativas, pensado por e para as persoas. Un referente capitaneado por Evencio Ferrero, o cal é e seguirá sendo o noso referente. É a persoa que leva e seguirá levando o timón do noso barco, o barco do BNG. Porque agora hai algúns os que se dio por dicir que Vencio Ferrero vai marchar. Eso sí, despois de tomar posesión como alcalde. Por lo menos a alcaldía te voy a asegurar. Aí non duvidan. Pero que despois que se vai, que deixa. E eu, que hai moitos tamén, moitos anos que o coñezo, que comparto vida política con el, digo, que pouco coñecedes. Sabedes de él, porque se algo ten é que se compromete con algo, o seu compromiso é ata o remate. Non lle gusta deixar as cousas a medias. O que realmente pasa é que eles, os outros, quixeran que Vencio Ferrero non estivera, pero non van ter ese placer. O BNG non lle vai dar ese placer, porque a nosa prioridade son as persoas. Algo que vamos a hacer, ¿no? Bueno, antes de nada, boa noite a todos e a todas.
O que atopamos nos sitios a onde imos di moito tamén do que agardan de nós as persoas que nos reciben. Hoxe, nós recibimos todas e a todos vos cunha bolsa. Un obxecto que sirve para guardar cousas e gustaríanos que nelas vaiades guardando os logros dos vindeiros 4 anos e tamén seguramente, porque non decilo, porque vai a ser así algún fracaso, porque algún fracaso vai a haber. Mas esa bolsa, podedes estar seguras e seguros de que é a bolsa da ilusión e da certeza de saber que mellor aínda está por vir. Hai uns días, aquí mesmo, daban globos. Os globos só serven para guardar aire. Un aire que, ademais, perden con facilidade, desinflanse rápido. Ou o que é peor, os globos estoupan. Xunto cos globos, hai uns días, concretamente o pasado sábado, neste mesmo auditorio, apareceu o que diga presidente de todas as galegas e de todos os galegos. Curiosamente, ese presidente só aparece por Carballo en campañas electorais. Logo, nada de nada. E apareceu da man do seu candidato á alcaldía. E entre os dous, e as persoas que os aplauden, escenificaron un desprezo, outro máis, ao pobo de Carballo. Un desprezo, nas palabras do presidente da Xunta, que dixo textualmente: se és alcalde, Aurelio, falaremos da variante de Carballo. Hai que ter valor para decir algo así. Hai que ter valor e pouca vergoña, porque iso, ademais dun desprezo absoluto por Carballo, é unha ameaza intolerable nunha democracia. Significa, as palabras do presidente da Xunta significan nin máis nin menos que o Partido Popular goberna só para o Partido Popular e nada máis que para o Partido Popular. Pouca talla política e moita caradura a do presidente da Xunta e ninguna dignidade a do Partido Popular de Carballo consentindo. Eu, en nome das compañeiras e dos compañeiros que están hoxe aquí e que conformamos a candidatura do Bloque Nacionalista Galego, e sin eles e sin elas saberlo, vou atreverme a facer unha promesa electoral fora do que é o noso programa de goberno. E digo-vos, e comprometo diante de todas e todos vos en nome deles, se algún día unha presidenta, un presidente, unha conselleira ou un conselleiro do BNG se presenta en Carballo para facer un desprezo semellante á sociedade deste concello, ás persoas que nos votan, pero tamén ás que non nos votan, se un día iso ocorre, esta candidatura do número 1 ao 31 seremos os primeiros en abandonar o acto en sinal de protesta e absoluto rexeitamento a esta forma sectaria de gobernar. Pero, señores, hai algo moito máis importante na vida que a ideoloxía e a obediencia partidaria. Ese algo tan importante é a dignidade. E, ademais, habería que recordarle ao señor presidente e ao señor candidato á alcaldía que a variante xa está falada hai moitos anos. Non só está falada, estivo comprometida. Xa aparecía no Plan MOVE da Consellería de Medio Ambiente e Infraestructuras no ano 2010. E non aparecía só nomeada, aparecía cun orzamento de 14.700.000 euros. É un horizonte de execución, debería estar feita xa no 2013. Insisto, hai que ter valor para dicir as cousas que se din sin siquiera poñerse colorados. E habría que lembrarle tamén ao señor candidato á alcaldía, ao señor candidato do Partido Popular, que él, como deputado no Parlamento de Galiza, leva votado ano tras ano en contra das enmendas do BNG que reclaman en cada exercicio que se volva a contemplar a variante de Carballo nos orzamentos da Xunta. Ano tras ano. Esta é a verdade, están as actas para miralas e comprobalas. A única verdade. É moi triste todo. Esa é a súa forma de gobernar. Unha forma de gobernar que nós non compartimos e que cada vez que temos a oportunidade cambiamos de raíz. Fixámoslo en Carballo, cambiamos de raíz a maneira de gobernar e fixámoslo tamén na Diputación da Coruña co Plan de Obras e Servicios, o POS+. Eu tive a honra de representar durante estes 8 anos ao Bloque Nacionalista Galego na Diputación da Coruña, do 2011 ao 2015, sufrindo
un goberno en maioría absoluta do Partido Popular presidido por don Diego Calvo. Ese presidente provincial do PP que ten a teima de querer xubilar a Herencio Ferrero. Cada vez que se lle pon un xornalista a tiro, xubila a Herencio Ferrero. Nese período, 2011-2015, Carballo recibiu exactamente da Deputación Provincial 4.3.856,58 euros. 4.3.856,58 euros. En este período, no 2015-2019, no que tiven a honra de presidir a área de plans da Deputación da Coruña, Carballo pasou a recibir 9.597.458,28 euros. Máis de dobre de fondos provinciales. E alguén mal pensado pode pensar: o deputado é do BNG e dá os cartos aos concellos do BNG. Pois non. Ese incremento de fondos non foi exclusivamente para os concellos de Carballo nin para os concellos do BNG. O resto dos concellos da provincia tamén recibiron o doble de fondos, tamén os do Partido Popular. Duplicaron como mínimo as achegas da Deputación. Por exemplo, por falar de dous concellos gobernados polo Partido Popular desta comarca, Malpica pasou de 1.300.000 euros a 3.091.000 euros. E a Laracha pasou de 2.100.000 euros a máis de 5.300.000 euros. Como vedes, bastante máis do dobre en calquera dos dous casos. Non só gobernamos para o BNG, tamén gobernamos para o Partido Popular. Aí están os criterios de reparto iguais para todos, transparentes, fixados en acordo cos 93 alcaldes e alcaldesas da provincia de Coruña. Porque sabedes esa razón pola que Carballo e o resto dos concellos da provincia, é dicir, 90, porque hai 93, o resto dos concellos da provincia recibían menos cartos entre os anos 2011 e 2015? Porque o Partido Popular inventou o seu plan e para darlle máis cartos ás tres grandes cidades da provincia restáronnos aos 90 concellos restantes. Tres cidades que por aquela altura, curiosamente, gobernaba o Partido Popular. E así, a Coruña pasou, por aqueles anos, 2011-2015, de recibir 166.000 euros, que son o que lle corresponden, a recibir 1.300.000 euros. Pero había un alcalde do Partido Popular, un señor Carlos Negreira. Multiplicáronlle por 7 as achegas ás cidades para reducirlas aos concellos, ao resto dos concellos da provincia, tamén aos seus. Esa é a forma que teñen de gobernar. E increíblemente, isto é o máis curioso, ningún alcalde e ninguna alcaldesa do Partido Popular protestou nunca ao ver como lle quitaban os cartos dos seus veciños e veciñas, que non eran cartos deles, eran dos seus veciños e veciñas. Nunca levantaban a voz para decir que era injusto a que lle estaban quitando os cartos. En cambio, agora que reciben máis do dobre, a nós xa nos fixeron 3 manifestacións. É curioso, non? Estes morran pola fe. Son dúas formas de entender a política e dúas formas totalmente diferentes de gobernar, totalmente opostas. A do BNG e a do Partido Popular. E o 26, e de decidir que forma de goberno vai ter Carballo e que forma de goberno vai ter tamén a Deputación. E así é, porque grazas ao escano do BNG, grazas ao traballo de Ana, a Comisión Europea incoulle un expediente sancionador ao Estado español por incumprir a normativa de seguridade ferroviaria. Primeiro paso para que se faga xustiza coas vítimas do Albia, que aquí quixeron enterrar. Mas tamén, co seu esforzo, conseguiu que a Comisión de Peticións do Parlamento Europeo reabrira o informe sobre o saneamento das rías de Galiza. E foi a voz que en Bruselas, para que en Bruselas escoitaran os problemas da pesca, do marisqueo, da agricultura, das redeiras, dos percebeiros, da necesidade dunha tarifa eléctrica galega diferente, da denuncia da minaría salvaxe, a voz dos traballadores e traballadoras da Alcoa, dos mariñeiros do Xeito e das xentes de Corcoesto. O do BNG foi o escano dos dereitos sociais, da loita feminista, da denuncia da falta de humanidade, desa Europa que deixa morrer as persoas refuxiadas nos mares que a bañan, o escano da loita contra a involución democrática e contra o auxe do franquismo, do histórico a máis do emerxente. Porque, non se vos esquezan, Europa influe na nosa vida cotiá. Esa Europa que serve os intereses da gran banca e do gran capital é esa Europa culpável de que, coa excusa da crise, se incrementase a idade de xubilación, se precarizara o emprego, tivéramos que pagar o rescate da banca con recortes sociais en sanidade e educación. A nós non nos sirve esa Europa. Nós queremos outra Europa. Unha Europa democrática e solidaria. A Europa dos dereitos sociais e dos povos.
Temos que seguir sendo a voz, o BNG ten que seguir sendo a voz do pobo galego da defensa da xusticia social nese Parlamento Europeo. O vindeiro 26, o vindeiro domingo, pedímosvos que metades nesa bolsa da ilusión que vos acabamos de entregar 2 sobres, un branco e un azul, cada seu, coa papeleta do Bloque Nacionalista Galego. É que non se vos esquenza de ir a votar, porque coas ideas claras, o mellor está sempre por vir. Adiante a Frontofes! Porque sí, porque traballa pensando en todas e en todos nós, no noso benestar. É unha muller que traballa nese sentido. É unha muller que ten que seguir aí, transformando aínda máis Carballo. Mais se pode, porque xa vos dixen antes que vos chegades a agarratura do círculo e ir a romper. Porque isto é unha maravilla. Pois sí, pois ela é nin máis nin menos que Belén Lendón, que se viene ese paso que se viene a hacer. O que neste mandato un dos contratos máis importantes que asinamos foi o Servicio de Axuda no Fogar. O Servicio de Axuda no Fogar, cun investimento de 2,6 millóns de euros para 4 anos. Pero ademais, tamén é facer política social, por exemplo, que Aspaver faga limpeza viaria en Carballo ou nos edificios municipais. Mas iso non computa nesa media. En este 2019, a media en política social supera os 90 euros por habitante. Aquí tamén marca tendencia, porque queremos unha sociedade viva, implicada nunha mellor convivencia, en igualdade, que loita contra a discriminación e a violencia, que se compromete coa defensa dos dereitos e as liberdades das persoas. Eu quero seguir vendo avances e melloras, axudar a seguir facendo mellor o meu concello, facer del ese lugar bo para vivir. Por iso, volvo a formar parte da candidatura do BNG. Somos persoas con diferente formación, con moita experiencia en distintas responsabilidades, con ilusión e con ganas de seguir facendo. Somos un equipo, o mellor equipo, porque nos une o coñecemento e o amor por Carballo. É un proxecto de futuro transformador, liderado polo mellor alcalde que pode ter Carballo, Evencio Ferrero. Nestes tempos que se definen como líquidos, a candidatura do BNG, liderada por Evencio, representa solidez, estabilidade e confianza para seguir avanzando na transformación do Carballo que queremos. O domingo, votade Evencio Ferrero, votade BNG. Moitas gracias. E xa sabedes, o kit de votante, recordad tamén as europeas, nese kit de votante. Non se lles acordou, non se deron conta, pero ese kit de votantes, as dúas papeletas son branca e azul, a bandeira galega, e no medio o corazón ben encarnado e petando forte no peito, sempre coa cabeza na terra e os pés tamén, e o corazón latexando tamén nela. E alguén que fai iso, que leva facendo iso sempre, que dá exemplo co seu traballo, coa súa constancia, que é un alcalde que é único no mundo, unha maravilla, alguén que por aí adiante, xa se dixo aquí, dis que xa cando rematen as eleccións e cando BNG sexa outra vez chega a alcaldía, que é Evencio que se retira. Pero por favor, se está feito un chaval, que me digan a mí na cara que non, para nada, disto nada. Evencio está aquí ao servicio da súa veciñanza e seguirá así, traballando por este proxecto, traballando por este Carballo único, por este Carballo, porque aínda queda mellor por chegar, e iso sabémoslo todos e todos, e corremos cara a esa meta, e nesa meta levamos aí diante, na fura de diante, o patrón que leva os mandos desta máquina, que leva o temón por bo rumbo, e é o mesmísimo Evencio Ferrero, alcalde de Carballo.
Boa tarde, bueno, xa casi serán noites. Quixera iniciar a miña intervención para agradecervos, como non, a vosa asistencia a este Pazo da Cultura e transmitirvos tamén o agradecemento da totalidade da candidatura que me honro encabezar. Un grupo capaz de dirixir o goberno municipal, capaz de establecer pontes de diálogo con todas as administracións para asumir novos compromisos e seguir mellorando Carballo. Porque únicamente un goberno vivo, dinámico, activo, con iniciativa, poderá dar resposta aos retos do futuro. E ese é o goberno que seguirá a formar o BNG. Nacín en Carballo, na Braña, na Rúa do Muiño. Aquí, en este pobo dei os primeiros pasos, e aquí estudiei, na Leus. Aquí tiven e teño amigos e amigas. E en Carballo decidimos vivir para facer de Carballo un bo lugar para todos e todas. Eu son dos que penso que a política municipal ten que facerse sobre dúas chaves. A primeira, a do cariño polo teu concello, polo lugar que sintes como propio e o lugar que queres ver mellorar e avanzar. Queremos ofrecerlle aos nosos veciños e veciñas a posibilidade de vivir nun concello que axude a ser máis felices e do que nos sintamos todos e todas orgullosos. A outra chave é ter un proxecto para Carballo, unha visión estratégica que trace o horizonte claro sobre como debe ser o concello a medio prazo, sempre a partir de poñer en valor os enormes potenciais que temos. Teño o orgullo de representar este concello e ser alcalde de Carballo dende hai xa 16 anos e de ver como o voso apoio electoral foi medrando mandato a mandato. E sabemos que iso non é casualidade, senón froito de ter as ideas claras sobre o que hai que facer e tamén saber contar coas persoas indicadas para podelo facer, para poñelas en marcha e para facer realidade esas ideas. Sempre entendín a política como contraste de ideas, o debate para transformar e mellorar, como diálogo permanente, pero nunca a política pode ser nin o insulto nin a provocación. A partir do diálogo podemos chegar a acordos que permitan mellorar. Co desprezo, ca descualificación, coa crítica destructiva, nunca se poderá avanzar. E queremos facer política sobre proxectos e non sobre terra queimada. Estes últimos 4 anos de maioría absoluta do BNG permitiron un goberno estable, centrado en atender as demandas que se nos presentaban, un goberno honesto e eficaz, con obxectivos perfectamente definidos para transformar o lugar onde vivimos. Carballo é hoxe máis atractivo para vivir e para investir. E nótase. Aumenta a poboación, aumenta o número de empresas, disminuye o paro. Esta vizosidade industrial percíbese cada vez que visitamos o polígono industrial e non temos débeda con entidades bancarias. Estamos nunha situación económica que nos permite unha especial preocupación polas necesidades reais das persoas. Onte mesmo, en esta intensa campaña electoral que estamos a vivir, tivemos un encontro cas entidades sociais do noso concello. Esas entidades que demostran día a día a grande capacidade organizativa que teñen en un concello como o noso. E aí está o exemplo que decía Belén de Aspaver, realizando a súa actividade de xeito exemplar como concesionaria da limpieza viaria, da limpieza dos edificios ou da limpieza dos colexios. E había quen non creía no bo facer deles. Non sei
Si xa lles pesou a carraxe, nós si sempre o creemos e aí están os resultados. Nesa xuntanza de onte tomáronse decisións que demostran a necesidade social de dar posibilidades laborais a quen segundo teña a súa capacidade. Unha decisión na que nos sintamos orgullosos e que sirve para que outros moitos concellos, é verdade, vexan a Carballo como un lugar onde as persoas sodes as protagonistas. Fomos pioneiros e seguiremos a ser no futuro. Erra quen está a pensar que únicamente hai melloras cando se invirte en cemento ou en asfalto. As obras son moi necesarias, pero teñen que estar diseñadas para o benestar colectivo. E desa xuntanza de onte tamén sacamos conclusión para o traballo inmediato. E necesidades xa sabemos que saberemos priorizar para que nos comprometamos de facelo. É sorprendente, moi sorprendente, que un concello como o noso teña capacidade para contratar obras máis que concellos como Santiago, Lugo, Ourense ou Ferrol. E tamén nos podemos comparar con Oleiros, con Vilagarcía ou Narón, porque segundo os datos que nos facilitaron hai pouco a Asociación Provincial de Empresarios da Construcción, nos 2 últimos anos, 17 e 18, Carballo contratou máis obra que os concellos que veño de nomear. E algúns deles, escoitáchelo ben, capitais de provincia e que mesmo nos triplican en poboación, como é o caso de Ourense. E que teñen moito máis financiamento que nós, como é o caso de Santiago, por ser a capital deste país, ou que Lugo. E se hai capacidade de xestión, esta capacidade para mellorar Carballo é unha fortaleza. Se hai capacidade de xestión para transformar Carballo, demóstrase que somos concellos transformadores. Carballo mellorou porque tamén, ademais das obras, é un punto de referencia nos servicios que estamos a prestar, pola transformación urbana e tamén pola transformación no rural. Rural no que se está a investir máis que nunca na historia deste concello, pensando tamén nas persoas. Pero é verdade que queda camiño por percorrer. O lema do BNG para estas eleccións son coas ideas claras. Non é casualidade. Sabemos do que falamos e sabemos que a posta en marcha desas ideas son as que nos permiten que o concello avance. Na política municipal non valen as improvisacións, non valen as ocurrencias. En esta campaña hai bastantes. Vale ter un proxecto claro para este concello, para seguir transformando Carballo, para mellorar a calidade de vida de quen vive entre nós, para que as demandas veciñais formen parte de un todo, sexan do abastecemento ou saneamento ou prestación de servicios, da limpieza e mellora viaria ou actividade cultural ou deportiva, da dotación de locais sociais en todas as parroquias ou da mobilidade urbana e apoio ao comercio. Todo precisa un sentido. Carballo, como calquera concello, como calquera administración, ten que optimizar os recursos. Ten que chamar a todas as portas. Temos que trasladar a todos os lugares os nosos proxectos de futuro. Goberne quen goberne, sexa quen sexa o noso interlocutor. Teño dito en moitas ocasións, non hai gobernos amigos, hai gobernos eficaces. E quen pretenda gobernar só para os seus, sempre terá un comportamento sectario. E queremos circunvalación porque se precisa. E queremos circunvalación porque estamos dispostos para conquirila e hai que darlle unha saída urgente ao tráfico pesado. Digo vos que o BNG goberna para todos e todas sabendo que non é posible contentar a todos. Pero solicitamos
de outras administracións un trato xusto, como xa está a facer a Diputación Provincial, que asigna os recursos en función de criterios obxectivos, e cando é así, é mellor para todos, para a totalidade dos concellos, dun e doutra cor. Máis diñeiro significa máis servicios, máis recursos, e demostra esa capacidade de xestión. Foron tempos de traballo intenso, de diseñar o Carballo que queremos, pero foron tamén tempos de ilusión. Vos diredes agora se merecemos que continuemos ca maioría absoluta ou será preciso buscar outros equilibrios. Si queredes un goberno forte, non podemos confiarnos. Hai que votar, hai que convencer a máis xente para que nos apoye. A estabilidade tamén é unha fortaleza para o futuro. A verdade, sincero mediante de todos vós, é verdade que agora mesmo non vexo alternativa en este concello, porque aquel Carballo que outros queren resucitar, ese Carballo da dereita da desfeita que tanto dano fixo ao noso concello, xa é historia. Non se debe volver ao pasado, non podemos volver atrás. Precisamos seguir avanzando, temos que seguir modernizando o noso concello. Fixemos un concello aberto, transparente, con participación democrática exemplar que se está a plasmar nos concellos parroquiais, con sensibilidade ás demandas da sociedade, con capacidade para seguir xerando emprego e facendo de Carballo un bo lugar para vivir. E iso decídese tamén co voso voto este domingo 26. Sentímonos con máis forza que nunca e renovada ilusión para acometer novos e renovados compromisos. Por iso, atrévome a pedirvos que redobredes o voso apoio, que colaboredes con nós, porque Carballo é un proxecto colectivo que precisa un goberno que ilusione e que nos faga orgullosos de vivir neste concello, de vivir neste país. Nunca na historia democrática un grupo de goberno foi quen de presentar un balance como o que realizamos nós nestes últimos 4 anos. E hai moita xente que se identifica con este novo Carballo. Foi un traballo de todos, dun equipo diverso e plural, pero que merece ser avaliado colectivamente. Nunca será mérito de ningunha persoa en particular. Agora encaramos o proceso electoral cun novo compromiso que fará posible ese Carballo que queremos, con proxectos sólidos e ben planificados, baixo criterios de sustentabilidade. Moitos pretendentes ten agora o polígono industrial, por eso afirmamos que temos que abrir portas, procurar ese diálogo institucional que nos leve á ampliación do polígono, xuntamente con outras administracións, con outros concellos, aproveitar como carballeses e carballesas, como cidadáns da Costa da Morte, a oportunidade que vai a significar ese novo eixo industrial nas proximidades do porto exterior. Polígono que, como non, estará comunicado pola circunvalación que irá unindo as vías que hoxe xa conducen a Ordes e Santiago. Agardo que o resto dos grupos municipais apoien esta reivindicación xa de hai anos e non o fagan exclusivamente en campaña electoral, porque isto non debe ser únicamente reivindicación do goberno municipal. A xente, todos e todas vós, quen aquí estamos, e mesmo quen non veu, sodes o grande obxectivo para un goberno do BNG. O noso Carballo somos as 18 parroquias, que contarán cun plan de dotación de saneamentos e abastecemento de auga. Completaremos o programa de centros sociais e agora mesmo xa está traballándose nos diseños futuros de Bertoa, Goiáns ou Sísamo, para que todas as parroquias teñan un lugar de encontro e convivencia, e seguiremos con todas e cada unha das melloras e necesidades que nos sigan a plantexar os representantes dos consellos parroquiais. Representantes nunca designados polo alcalde,
nunca designados a dedo, porque a democracia municipal non se pode limitar únicamente a depositar un voto cada 4 anos. E en Carballo, entre todas e todos, e lóxicamente tamén desde o rural, a transparencia na xestión, o respeto democrático será e é mascarón de proa da nave que sempre levará a bo porto. Ese Carballo que queremos seguirá priorizando investimentos no bosque do Añón e na Agra da Lagoa. Nunca entendemos como ata a chegada do BNG antes se lle dera totalmente as costas, as espaldas ao río Anllóns. Para nós o bosque é e será unha prioridade, e a Lagoa será e sempre foi unha prioridade. Construímos cidade, construímos Carballo, e imos creando novos referentes para que os carballeses e as carballesas nos sintamos cada vez máis orgullosos de pertencer a este concello. Un Carballo cun comercio activo, moderno, que siga mantendo as feiras como elemento singular e que vexa tamén as parroquias como elementos de transformación e protagonistas de esa transformación. Estamos neste proceso electoral coa esperanza, co entusiasmo e a ilusión que significa levar ao bloque nacionalista galego a conseguir unha nova maioría, porque o mellor está por vir, porque desde logo seguiremos comprometendo con este concello. Ánimo, adiante, moitas gracias, votemos comigo.